Unha alfombra rosa ás portas identificará as 90 tendas do centro de Lugo que participarán este venres día 30 na noite aberta. Dende as 5 da tarde ata a medianoite ofrecerán prezos especiais en téxtil, calzado, complementos e xoiería. Esta iniciativa pretende, por unha parte, dinamizar el centro e, por outra parte, las tiendas buscan el agasajar, el hacer unha fiesta para os clientes, para os amigos tamén, pero para os clientes. Unha iniciativa das autónomas de Lugo que apoian Concello e Deputación. Ese comercio de cercanía, ese comercio de calidade, porque aparte non só co producto, que tamén evidentemente, sino polo trato, por facilitar e facernos máis fácil as compras aos clientes. Isto evidentemente tamén sirve para promocionar ese gran comercio, para fidelizar o comercio. Alumnos da Fundación TIC seguirán coas súas cámaras a senda rosa da noite aberta para gravar todo o que aconteza. Facemos a nosa colaboración dende a Fundación TIC, pois coa edición das reportaxes, da grabación do que vai sucedendo ao longo do Open Night dese día, e tamén coa súa difusión en redes sociais que sirven non só para dar a coñecer a riqueza do comercio de Lugo, senón tamén como vocativo, como invitación, como gancho para que a xente o coñeza e veña. Non faltará o gran desfile de moda ás 5:30 na Praza Mayor, que presentará de novo a artista do Incio, Lucía Pérez. Do San Froilán, que xa nos está esperando aí. E como ven sendo habitual, ademais de descontos, nas tendas haberá sorteos, actuacións en directo e convidados de excepción. El comercio cada vez se involucra máis e os vou dar dos sorpresas. Por exemplo, la que viene la directora de la revista Galicia de Moda, Belén Correa, y una tienda de Dr. Castro, una zapatería, trae también a Paloma Lago, que como todas sabéis es presentadora y modelo. Y bueno, y seguro que muchas más sorpresas que hay por ahí que no nos las cuentan. Los espectáculos continuarán hasta las 10 de la noche, un fin de festa que incluye a xa tradicional solta de faroliños.